Bueno, boas de novo. Estamos ante unha proposta do Partido Popular hipócrita e cínica. Por unha cuestión moi evidente. O único que pretende esta proposta é lavar a cara da coitelada que meteron o sector na Comisión de Asuntos Europeos e na Comisión de Pesca. Hoxe ven aquí o señor Marcheiro a defender unha proposta que pretende promover unha campaña de promoción e posta para unha comisión galego como producto de máxima calidade. Pero ao mismo tempo, acaban de rexeitar, e por eso levaron a ofertada do sector, a defensa que ten que facer este Parlamento da control de etiquetas. Na Comisión de Pesca, este grupo solicitou que se transmita á Unión Europea a necesidade de continuar con a obligatoriedade de que as latas de conserva de mexilón poñan o orixe do mexilón e o producto que hai dentro, que sea galaico provincialis, mexilón galego. Vostedes dixeron que non, porque non se podía saludar unha parte do sector para matar a outro. Cando se pusieron, tuvieron que poner unha parte, se pusieron de lado de Anfaco. Que quere decir? Que vostedes na comisión defenderon que en Galicia se poda defender ou se poda vender mexilón galego como mexilón galego, mexilón, por exemplo, chileno. Porque a nova normativa europea permite con que unha soa parte do proceso productivo de transformación de mexilón se faga en Galicia que se sea vendido como galego. Que quere decir isto? Que nos traen chorito chileno, se ha enlatado, e en calquera conserveira da Ría da Rousa lle ponen a caixa e pasa a ser mexilón galego. E será legal esa fraude. Esa fraude será legal e podrán vender en todos os supermercados de Europa como mexilón galego, mexilón que non é galego. Eso é o que fixo Carmen Fraga na Unión Europea. Eso é o que vostedes votaron na última comisión de pesca. Cando lle estiraron das orellas dende o sector, venen agora con un paripé de proposta que trata de limpar as vergonzas da súa decisión. Vostedes se pusieron do lado dunha parte da industria conserveira que quere vender fraude, non toda a industria, unha parte. E esa fraude significa que se venda en Galicia producto que é de fora de Galicia como galego. Pero xa o fixeron antes. Cando se firmou o Tratado de Libre Comercio con Chile, o mexilón galego producía 136 millóns de euros. No 2012, producía 94, por a introducción de mexilón chileno. Eso, cando era obligatorio poñer que o mexilón que viña no galante era galego ou chileno, cando deixe de selo, imaginadevos o que suporá para o sector do mexilón. Esa é a realidade. E eu tratei de explicarlo antes. Cal é o objetivo da Xunta de Galicia en materia de pesca? Privatizar as rías galegas. E o explicamos, porque mantivemos reunión no Consulto de Estado con organizacións medioambientalistas que están ponendo encima da mesa unha problemática. Deberán explicar aquela viaxe famosa de Feijóo a Japón. A que foi Feijóo a Japón? A vender as nosas rías. E vou a explicarlo. En Asia teñen un problema con Fukushima. O 60% das proteínas que se consumen en Asia son de orixe marítimo. Pero xa non poden producir como producían antes, porque o seu mar está cheo de produtos de Fukushima. E necesitan producir en outro lugar. E cal é o lugar onde queren producir? As rías galegas. Producción intensiva. E para iso queren acabar con os sectores productivos. E lle están dicindo, ademais, que poderedes producir aquí e non vos preocupedes, que xa nos ocupamos de unha cosa fundamental. Alimentación e o sanamento desas granxas de pescado. O peche do ciclo. Están vendendo a rías galegas para que se instalen grandes piscifactorías e que ademais eses peixes se sean alimentados con mexilón galego. Por eso non queren que o mexilón se use para a conserva, porque xa teñen decidido que os nosos mexiloeiros teñen que vender o seu mexilón para a farinha, para alimentar peixe. Ese é o objetivo da política do Partido Popular en materia de pesca, unha vez máis ir contra un sector para favorecer as multinacionais, en este caso, da agricultura intensiva. Díganlle a xente, sean contundentes, expliquen a realidade, explica que nunca abandonaron aquel plan de López Veiga de privatizar as rías. Isto é o que hai detrás. E se non é isto o que hai detrás, non hai ningún problema. Vostede que fai política ao peso, e que computa as propostas por o número de palabras que coinciden, eu lle digo, aceptamos a súa proposta, porque non di nada. Non dirá, pero ademais, ten que poñer a nosa emenda de Engádega. A nosa emenda de Engádega dice que a Xunta de Galicia obligará e será responsable para que o mexilón que se venda en Galicia como galego teña a orixe dese mexilón e o producto que ten dentro. Se aceptan eso, non hai problema. Fagámoslo ao peso, como fai o señor Balseiro, que todo o fai ao peso.
Por tanto, espero que sean consecuentes y no traigan aquí esta vergüenza de propuesta que trata de ocultar una realidad. La última comisión de pesca, ¿saben qué seguimiento tienen los vídeos de la comisión de pesca de este portavoz? No sé, 15 visualizaciones, 20. La última comisión de pesca de Mexinón se ha llegado a 700 visualizaciones. ¿Por qué? Porque el sector veo como usted cobardemente fusió y puso a otra persona a defender lo indefendible. ¿Qué? Que en Galicia se pueda vender como mexilón galego, mexilón feito en Chile. Usted será responsable. Y cuando acabe con el sector, usted tendrá que ser o que vaya a los puertos a explicar que fue usted quien defendió esa posición.